A presidenta da Deputación de Pontevedra quixo amosar nesta xornada a súa satisfacción polos datos que o turismo deixou na provincia durante o mes de setembro, acadando unha ocupación media do 72,61%. Pero a cidadanía seguro que estará encantada de coñecer que este setembro voltou a ser un setembro extraordinario no que se refere á ocupación hoteleira que tanto emprego xenera, tanta actividade económica e, polo tanto, a presidenta da Deputación está moi satisfeita non por ela, sino pola provincia de Pontevedra, porque estamos a facer as cousas ben. Están a facer as cousas ben os concellos, está a facer as cousas ben a Deputación de Pontevedra, está a facer ben as cousas o sector privado. Así que parabéns a todas e a todos. Por comarcas, o Salnés chegou ao 76%, o Pontevedra o 87,5% e Caldas o 92%. Datos positivos que tamén se repiten no turismo rural, onde a ocupación chegou ao 50% no mes de setembro. En canto aos establecementos de turismo rural, como lles decía ao principio, novamente notamos un incremento con respecto ao ano pasado, o que pon de manifesto que o interior e a nosa aposta pola súa promoción está dando os seus froitos. Isto acompañado dos esforzos que hace o sector privado, está claro. Neste eido quero subliñar que acadamos unha ocupación nos establecementos rurais do 50% en setembro, unha porcentaxe que supera en 10 puntos o acadado no 17, que foi do 40%, e até a 15 puntos por riba do obtida en setembro do 16, que foi o 35%. Con todo, a presidenta agarda que o mes de outubro tamén deixe datos positivos para a provincia, xa que se trata dun mes que conta coa celebración de festas gastronómicas moi importantes, como por exemplo a do marisco no Grove.